Non cabe dúbida que Mari Carmen é unha gran prescriptora de Caballera de Valdeorras. O gallá tiveramos pois 1 millón de prescriptores así de Galicia, da comarca de Valdeorras, que seguro que íbamos a ter o meirán de éxito turístico de toda España, polo menos. Señor alcalde do Barco de Valdeorras, Joaquín, presidente da Ruta do Viño, presidente da denominación de orixe Valdeorras, alcaldes, adegueiros. Para min, a verdade que é un placer estar hoxe aquí e comprobar pois a gran afluencia de persoas vencelladas ao viño e a súa promoción que hoxe están aquí. Eu creo que vin na primeira edición que se desenvolveu desta promoción das adegas e das portas abertas, e naquela edición a verdade que me levei un pequeno chasco, porque Valdeorras aínda non era a comarca vitivinícola que cree no seu produto como agora cree na súa comercialización, e pouco a pouco pois chegamos á situación de hoxe, que a Valdeorras é a alumna aventaxada da primavera de portas abertas na ruta dos viños de Galicia. É aventaxada porque, como se dice nos concertos, ten solao, xa non cabe nai demais, non? E para min, como valdeorrés, e ademais para todos aqueles que creen na potencia do viño e do turismo, pois a verdade é que é unha satisfacción.